Os usuarios da Unidade Asistencial de Drogodependencias de Noia non contan dende hai aproximadamente 5 meses cun servizo de psicoloxía clínica. A profesional encargada desta área está de baixa e ata o momento o Concello non procedeu á cobertura da praza. Esta situación agravase aínda máis coa recente baixa dunha traballadora social. Este servizo carece da psicóloga pertinente por estar esta de baixa e dende o Concello de Noia non se cubriu este posto, o cal conleva que os doentes estean sen esta parte da asistencia que tan importante, non? Sempre a labor psicolóxica que fan os psicólogos clínicos para tratar este tipo de problemáticas é fundamental para que o paciente poida ser rehabilitado e tamén que as súas familias poidan recibir o apoio necesario. Posto que se trata dun servizo comarcal que conta con usuarios dos 5 concellos da Bisbarra, máis o de Carnota, os nacionalistas demandan a implicación de todos os concellos para mellorar a calidade asistencial. E dende o BNG enténdese como un servizo de colaboración entre todos os concellos da comarca, non de un xeito unilateral. Insisten na importancia da unidade non só na súa vertente asistencial, senón tamén na labor de prevención que realiza. Non é só un punto de atención a drogodependentes, ten unha labor moi importante que é a prevención e a educación por parte desta unidade da poboación vulnerable, non? Pola súa banda, a deputada provincial Ángela Franco trasladou tamén á Deputación a problemática que está rexistrada este servizo en relación á necesidade de dotación de medios. E como Diputación, que sepades que xa estes problemas están chegando tamén a esa administración ca preocupación da xente que temos no territorio. O sea, os propios diputados provinciais están facendo fincapé en que hai que tomar medidas arredor de novas dependencias